O alcalde de Pontevedra, acompañado dos concelleiros de Deportes e de Obras, visitou hoxe as obras de reforma que se están facendo no pabillón municipal de Deportes da cidade e que unha vez concluídas van a resolver, segundo dixo esta mañá o rexedor pontevedrés, a accesibilidade universal da instalación deportiva máis empregada do concello. E que era unha obra necesaria e que vai garantizar a accesibilidade total, non só para a xente que queira vir aos partidos, sino tamén para todos os clubes, as oficinas que hai no pabillón municipal, para o propio palco. Unhas obras que manterán o deseño de Alejandro de la Sota e que se centran principalmente na construción dun ascensor neste edificio. Chega ás 3 plantas, desde a planta baixa hasta a segunda planta do pabillón municipal, pero ademais hai máis actuacións de accesibilidade. As rampas que hai de acceso ao pabillón están feitas ademais con o mesmo material que tiña e non se nota moito, pero tiñan unha pendente dun 8 ou algo máis dun 8 e agora están con unha pendente dun 6, que é o obrigado, están xa feitas. Se vai a facer un baño adaptado para discapacitados, que non había tampouco, e que se pode acceder a él co ascensor desde calquer planta. E tamén ese baño non só va a ser adaptado para a discapacidade en xeral, senón tamén para ostomizados, para as persoas que teñen a bolsa e que teñen problemas, que teñen unha ostomía feita. As obras estarán rematadas en outubro, pese a isto non impiden o desenvolvemento da actividade deportiva nin van a alterar o calendario dos partidos de competición oficial. Coa reforma en marcha darase acceso a todas as persoas ao pabillón. Uns traballos que contan cun investimento total de preto dos 200.000 euros.